Eu teño iniciativa. Eu teño boas ideas. Vamos a gravar. Cámara. Mais sería para montar a escola, eu teño dúbidas. Eu non teño de prisa. Ela ten expectativas. A enfermidade mental non nos diferencia. A túa mirada sí. Vou ter unha máis seguida, vale? A enfermidade mental non nos interesa. Xeral Primeira. Vale, dime. Eu non teño prexuizos. Ti sí.